O Concello de Valga conta coa súa propia Casa do Terror grazas a unha veciña da vila. Mónica Bejo, con moita destreza e imaginación, decorou a súa horta pola chegada do Samaín, un espazo onde as PCRs e os botellóns tamén son temas de meigas e fantasmas. As PCRs e as vacunas, que se algún ten que ir a un evento e quere vir facer unha PCR, non hai problema, ou levar a terceira vacuna. Pala temos o botellón, e pa aí temos unha pista de aterrizaxe, por si queren visitarnos alguén en Escova, que sepan que teñen onde aterrizar. Aquela non acabou moi ben parada, pero bueno, temos unhas bruxiñas por ali por riba, outras por aquí, e así, un pouquiño de todo, unha mezcla. Ademais das meigas e as fantasmas, na Casa do Terror de Valga tamén podemos observar unha catrina mexicana, arañas gigantes ou esqueletos. Foi a propia Mónica a que se encargou persoalmente de crear toda a decoración con materiais reciclados. Teño feitos están feitos á man casi todos, bueno, todos, menos hai un que este ano, bueno, foi un capricho, pero están feitos á man con botellas de plástico, alambre, roupa casera, pedazos de maniquí que fun unindo, porque non eran maniquís enteiros, unha perna daqui, outra perna dali, e así, e as cabezas de plásticos, de botellas de plástico. E para quen teña dúbidas se a decoración é de Halloween ou do Samaín, a creadora o deixa ben claro. É o de pura cepa Samaín, aquí Samaín, e ademais as calabazas son todas da horta, caseras. A Casa do Terror non pasa desapercibida para os veciños e os visitantes que circulan pola zona. Moitas persoas achéganse a visitala. Bueno, pois xa me chaman e me di, mira, xa fai 2 semanas hoxe, tes o Samaín montado? Digo, pois sí, este ano monteino con tempo, porque, a ver, ao levarme tempo, pois por unha semana sola non me... Entonces xa montei con tempo para que a xente disfrute del. E podemos ir sacar unhas fotos cos nenos? Digo, sin problema, eso cando que irades. Mónica xa ten pensada a decoración que utilizará no vindeiro ano, pero o único que adiantou é que terá moitas sorpresas e estarán relacionadas co mundo do espectáculo. Mentres, os interesados en gozar ou temer coa súa decoración actual poderán visitala ata o domingo 7 de novembro.